Bueno, boa tarde. A ver se antes dicían que non se moía nada, a ver se ahora consigo que soy algo. Bueno, temos aquí a unha boa amiga, María José Santiso, e logo darnos pinceladas da súa biografía. Bueno, iniciase a súa formación artística na Escola de Artes Aplicadas de Lugo, coa especialidade de cerámica, e posteriormente estudiou na Facultade de Belas Artes en Salamanca, onde está a especialidade de pintura. Eu sempre digo que é unha viciosilla do estudo, porque non contenta con todo isto, pois se puxo a estudiar Historia da Arte, que xa mataxe, o sea que a unhos non nos gusta estudar absolutamente nada e outros pois non deixan de estudar toda a vida. Actualmente compaxina a súa actividade creativa coa docencia. Empeza a expoñer a principio da década dos 90 e ten participado en numerosas exposicións dentro e fora de Galicia. Por citar algunhas, pois no cuarto Salón de Outono de Pintura na Real Academia Galega, sétima Mostra de Unión Fenosa, na 10ª Bienal de Arte de Nova de Cerdeira, logo en canto a galerías, por exemplo, na Sacramento de Aveiro, unha galería grande de Coimbra. En Galicia traballou con bastante, bueno, moi intensamente coa Galería Pardo Bazán da Coruña. Últimamente presentou a súa obra Fotocixa, que se chama así, no Centro Cultural Barco Balcácer, pois fai uns meses ainda, en abril, vamos así. E hasta fai, pois nada, 4 días que se deben de recoller ao Museo Provincial de Lugo, unha exposición da que nos vai falar neste momento, que se chama O Cotián Revisado. Os seus inicios como pintora están relacionados coa abstracción e co constructivismo. É unha obra moi rica en texturas, matices e gradacións, xogando con superposicións de capas, en donde o tempo e o proceso ten moita importancia. No fondo fala dos límites da pintura, propoñendo ao espectador ir máis alá do que percibe dentro do propio bastidor. A obra que nos invita, ou vamos ver agora, que nos invita a ver e que podemos ver no Museo de Lugo, ademais de expandir as 3 dimensións, é visualmente moi diferente, tamén vamos poder comprobar agora. Son proxectos moito máis complexos, onde a escultura, moitas veces de cerámica, está moi presente e a pintura, en parte, abandona a abstracción, achegándose máis a propostas conceptuais. Por aí vamos. Amplíanse os campos a pequenas instalacións, fotografía, pintura, escultura, collage, e en algún caso inclúe obxectos de produción industrial. Mantense, como sempre, a intensidade, en moitos casos, as superposicións e a pulcritud nos acabados, que é unha característica que a define bastante. Por menos a mí sempre me parece eso. Neste caso vai falar dos obxectos, da importancia da memoria na creación plástica, da súa capacidade evocadora e da importancia da descontextualización, non? Como sacando de contexto un obxecto, pois como a cada un de nós o vivimos de diferente maneira, non? Bueno, pois con isto xa o deixo porque... Casi do referencia, Bueno. xa casi me fixo de todo traballo. A ver, adiós. Bueno, eu que vou empezar falando de dúas constantes. Bueno, antes de nada, me gustaría que se me queredes interrumpir en algún momento, preguntarme algo sobre alguna imaxe ou dar alguna opinión que podes facer. Non quero que seña unha conferencia, quero que seña un intercambio, non? de ideas. Entonces, o que vou empezar é o que falaba Casigueiro de algunha das constantes na miña obra son o obxecto, desde o principio, ainda que eran cuadros abstractos, o obxecto e a memoria. Entonces, os primeiros cuadros eran obxectos, pero que eu intentaba construílos polos lados tamén, non? Polos bordes. E a memoria era porque era unha superposición de capas que decían, non? O obxecto interésame sobre todo porque vai cargándose de connotacións a través da historia, de simbolismos, de recordos. Entonces un obxecto, cambiálo de contexto, pode decir cousas diferentes, pode nos traer a memoria moitas cousas. Entón vou empezar a poñer imaxes de cuadros de fai bastantes anos, de 20 anos aproximadamente, para ver un pouco o inicio e de onde ven todo isto, non? Entonces, pasamos... Bueno, esta é unha obra que está pintada, ten algo de memoria porque está pintada sobre outra que estuvo exposta incluso. Entonces, bueno, son capas
superpostas, que se ve, se lo fixades hai unha línea que azul, isto é o único que quedou do cuadro anterior. Entonces, os cantos tamén do cuadro están recorrendo, pintados como se fora un obxecto. O sea, non me interesa o cuadro como ventana, non? O típico cuadro do Renacimiento que ten unha imaxe, unha escena, sino o cuadro como obxecto, que se poda recorrer ao redor, non? O sea, sempre me interesaron os cantos, entón cada vez foron collendo máis importancia. Incluso chegaron a ter entre 20 centímetros o que é o canto do cuadro en unha ocasión, non? Entón, o feito de superpoñer é ir captando a acción no cuadro, a trayectoria que vai toda esa acción que fai o artista, non? Sobre o cuadro. Decía Eduardo Arroyo que o cuadro o comparaba con un ring de boxeo, non? Donde hai unha loita, non? E comparaba o lienzo con ese ring de boxeo. Entón é un poquinho do que se trata, pero é atrapar esas accións capa sobre capa, entón é nese obxecto, non? Entón esa é unha constante que vamos a ver. Aquí é outro un poquinho posterior, pero sigue un pouco o mismo, esa xeometría, pero con moitas texturas, con veladuras, con huellas do material utilizado, en este caso cintas de carrocero, non? Que aquí se notan para pintar, para separar zonas, e tamén papeles arrugados que deixan a huella, non? E que deixan ver o que hai debaixo. En este caso son óleos sobre lenzo, os dous están aí. Aquí se nota moitísimo máis xa a huella do papel, non? Desas cintas de carrocero, xugando con formas, deixando ver tamén, transparentar un poquinho as telas, non? Este outro tamén, que non se nota, está tamén feito da mesma maneira, con cintas, traballando as texturas, todos son dunha época moi parecida. Bueno, aquí é un dos primeiros cambios, non moi radicais, pero surxe a fotografía da esquerda, pois foi un parón na miña carreira e que de vez en cando pintaba algo, non? Entonces, bueno, de repente empecé outra vez a retomar e fixen esta obra collendo cadros de 3 ou 4 anos, que era o que fixera nese momento. Entonces, bueno, acababa de ler a obra de Samuel Beckett, que se titulaba Residua, e vin que estaba feita tamén con relatos de 3 ou 4 anos, non? E que el collera que reunira nesa obra. El refírese a residua, que son o que queda despois dun proceso químico o que non se lle dá valor, non? Entonces, tomando esa idea, recollín pequenas obras e fixen esta obra que se titula Equipaxe, que, bueno, introducindo a maleta, que xa é con volumen, na propia obra. E tamén con un doble sentido de equipaxe-bagaxe, non? O equipaxe que levamos encima tamén, a través desos anos, non? O cadro que hai, bueno, cadro por chamarlle de unha maneira, porque é un palé, non? A dereita pertenece a serie que saliu a partir de aquí, que se titulaba Contenedores. Entonces aí xa xoga cos símbolos que se utilizan nas mercancías, non? Nos embalaxes das obras, que tamén nos falan dos obxectos que poden estar dentro, non? Nos se vemos eso, nos pode chamar a atención, que hai que poñelo dereito, porque hai, por unhas circunstancias, pode ser frágil, ou pode ser reciclado, pode ser... Nos falan de algo, non? Nos dan pistas, e nos podemos imaginar o que hai dentro dese embalaxe, non? Por outro lado, sigue un poquinho a xeometría, conecta co anterior, pero xa van collendo moitísimo máis volumen, non? Tratando un pouco máis o que é un obxecto. Estos pertencen tamén á mesma serie de contenedores, están formados, naceron a partir dunha obra que se fixera unha exposición no antigo hospital de Castro, un hospital psiquiátrico, e cando se pechou, fixeron unha proposta artística para facer algo ali, non? E tiña que tivera sobre todo relación con eso. Entonces eu recollín das habitacións dos internos os caixóns do que eran as mesillas, non? De ali. Entonces se trataba un pouco de imaginar que terían guardado os internos, non? Neses caixóns, os tesouros, as súas pertenzas máis queridas, non? Ou intentar agochar algo neles, os secretos, os seus medicamentos, as súas cosas personales, non? Entón me parecía moi suxerente.
bueno, é un pouco o caixón como metáfora desa memoria que teñen guardados esas persoas, non? Toda a súa memoria guardada nese caixón. E o único que fixen foi cambiarlos de posición, a posición súa sería horizontal, cambiarlos de posición e enchelos con outro contido, pero que ese contido é un pouco que suxera o que había dentro deles, non? E tamén, bueno, estéticamente conecta con o que estaba facendo en pintura, non? Coa xeometría. Tamén é cas texturas. Este tamén pertence ahora a serie Contenedores e, bueno, é un caixón que é das tipografías antigo, das imprentas, e ten unha historia graciosa tamén, porque foi un encontro con Claudio Rodríguez Fredo, o escritor, profesor da universidade. Tuvemos unha entrevista no seu despacho e tiña este caixón colgado, vacío, claro, colgado na parede. Entonces eu estaba falando con él e de repente se me iba a vista o caixón, non? Entonces él me dixo, gustache o meu caixón? E dixen, pois sí, é que a verdade é que estou facendo unha serie que se titula Contenedores e entonces como que é moi bonito, non? Estéticamente. Entonces me dixo, vou facer un trato contigo, se faz unha obra que teña algo que ver ca miña obra, regalocho. E dixen, bueno, pois ben, feito o trato. Entonces veno pa casa e dándolle voltas, dixen, bueno, pois eu tiña unha imprenta, bueno, teño unha imprenta que era do meu avó, bueno, imprenta por chamarlle de alguma forma, porque é o abecedario con mayúsculas, minúsculas en madeira, con linóleo antigua, non? Que se poñía, meu avó tiña uns almacenes de coloniales e, bueno, sería para unha cousa. E entonces, pois, ocurríuseme que podía estampar as letras dese abecedario en cubiños de madeira, como se foran as tipografías. Entonces, bueno, a obra titúlase Contenedor de Palabras e ten un poema corto de Claudio Rodríguez que o poema, claro, tuve que lexir un corto porque non cabía todo, e simplemente o poema é Para que eran as palabras. Está escrito na parte de arriba, aquí, e despois cifrado están as iniciales del en color distinto, CRF, a firma del, non? Tamén, para que estuéramos os dous aí. Bueno, este outro tamén dentro da serie Contenedores, bueno, como vedes van ganando volumen, non? Tamén as obras. As que están colgadas na parede teñen tamén unha profundidade xa como máis de 10 centímetros, xa un pouco tamén para facer os obxetos, non? Que os podamos, a mí me encanta que se podan manipular. Cas mans tamén, podelos mover, gustaríame moito que se poderan, porque a arte a veces está aí na parede e non se parece que non se pode tocar, pero a mí gustame que se poda tocar, non? Este foi para unha exposición de contido feminista que me pediron e entonces se titula A Caixa de Pandora, dentro da serie de Contenedores. Bueno, todos sabemos que Pandora tiña moita curiosidade e como regalo de boda regalaronlle esta caixa chea de todos os males do mundo e como as mulleres somos tan malas e temos a culpa de todo, pois ela que a curiosidade abriu a caixa e cando se deu conta que salían todos os males pechou e quedou a esperanza dentro, non? Entonces é un pouco falar desa culpabilidade, ou sea, a culpa que nos botan de todo e a imaxe esa da muller culpable, non? De todo, igual que Eva, en todas as religións sempre hai unha muller moi mala que ten a culpa de todo. Entonces, bueno, ten tamén, bueno, símbolos, bueno, a caixa de Pandora levada aos nosos tempos, claro. Bueno, e aquí empeza o que é bueno, isto non é unha obra, evidentemente, o inicio da exposición que foi da que falaba Daniel en Ourense, no Marcos Valcárcel, en abril pasado, ainda non fai un ano. Titúlase Still Life, de foto fixa, como apellido. Bueno, se titula Still Life porque é a palabra que se utiliza en inglés para definir os bodegóns, non? As naturezas mortas. Entón, a mí gustame en inglés porque ten unha connotación, life, vida, e aparte que máis ou menos traducido é foto fixa, entonces é captar un instante, o sea, deixar a memoria, non aí, e me gusta máis esa connotación que non falar de bodegón, que parece que non recorda o viño, ou falar de natureza morta, que é como moi pesimista, non, en francés. Entonces, por eso está titulado desa maneira, non? É buscarle un pouco, pois, esa memoria que sigue vivo un obxeto, non? Non sei se vou moi deprisa, se me queres preguntar algo que me valei, non sei, vamos a ver. Bueno, esta unha das obras tamén, como decía Daniel, estuve estudiando Historia da Arte pola UNED, como vas recordando cousas, vas atopando outras informaciones, entonces
como que me empezou a volver a gustar moito o barroco. Entón, claro, empecé tamén en literatura, leo do século de ouro, a Quevedo, a Lope de Vega e todo isto, e entonces, claro, aí sempre unha permanente preocupación polo tempo, polo paso do tempo, por as cousas que se marchitan, os cadros do barroco pois teñen as pompas de xabón que se desvanecen en un momento, os reloxos de arena, as calaveras que recordan, entonces, bueno, todo isto como me parecía moi rico, non? Entonces, bueno, pues empecé a facer unha serie de naturezas mortas, de estilar, non? Pues un poquinho tamén con obxetos, esta foi a primeira delas, é un esqueleto xogando tamén un esqueleto dunha mesilla, dun moble, xogando tamén co bodegón típico, que sempre solen ser froitas ou algún obxeto comestible, non? Sobre unha bandexa e un moble, entonces xoguei con eso, con unha bandexa de acero inoxidable, destas de camarero, e unhas calaveras que, aparte, son contenedores tamén, non? Son contenedores de memoria. E, aparte, bueno, nos falan do tempo e de todo isto. Entonces, bueno, xugando tamén un pouco, se eles non teñen os ollos perforados, porque xugaba un pouco a que foran tamén froitas, non? Que non deran esa sensación de calavera, non? A que foran un poquinho eso. Bueno, e xugando tamén, que a veces é moi difícil, cas sombras tamén, poñeras un pouco en penumbra, que son as salas de exposición é bastante complicado conseguirlo. Aquí conseguímolo a medias, pero tamén polo misterio dese, non? Bueno, este pertenece tamén a esa serie, Still Life, titúlase Estadística. Bueno, foi feito un pouco tamén certo contenido reivindicativo e feminista tamén, ainda que eu non lle dedico feminismo, pero eu, desde o meu punto de vista, quero reivindicarlo de outra maneira, non? Traballando como todo o mundo, non que teña que ser especial facer algo para mulleres ou tal, sino que me den espacio, donde lle damos demais. Entón, bueno, este fíxeno tiña un cuaderno de dibuixos, puxeme a dibuixar outra vez, un pouco realista, porque facía moito tempo que non dibuixaba, e empecé a coller obxetos do redor. Además, tamén ten moito que ver co barroco, porque as mulleres, as pintoras do barroco, non se lles está permitido dibuixar certas cousas e pintar. Entón, elas o que facían era normalmente dibuixar cousas do seu entorno, pintar os seus familiares, e casi todas pintan pois tamén bodegós, flores, un pouco que se lles permitía, porque estaban un pouco atadas como a casa, non? Entón, parecíame suxerente o tamén o dibuixar estes obxetos que eu tiña ao redor, non? Entón, na miña casa iba collendo cousas que me suxerían algo. Entón, unha vez que tiña o cuaderno completado, pois fixe unha enquisa, e por eso se titula Estadística. Entón, collín dunha forma rápida, entre un sobriño meu que tiña en ese momento 6 anos e persoas maiores de 80, iba pasando as follas e dicía, a ver, dime hombre e mujer, non? Que che parece? Femenino ou masculino, non? Pero moi rápido, que che veña primeiramente. Entón, claro, curiosamente, había obxetos como a bombilla que eran 100% masculino. Non sei se porque cada un se lle ocurre unha idea e poñen unha bombilliña na cabeza, non sei, as mulleres non temos ideas igual. E, pois, o tubo de crema, pois, era femenino. Un tubo de crema que podía ser de calquer outra cousa, non de que un tubo así. Entón, bueno, naceu desa enquisa, non? Un pouco para ver as connotacións esas de que falábamos, non? De que teñen os obxetos que se cargan ao longo da historia, non sabemos por qué, e que nos parece unha bombilla masculina, cando además é un nome femenino. Bueno, este tamén xugando o título e Vanitas, bueno, eu traía un guión e estou me saltando todo o guión, traía incluso os títulos, non sei se me equivocarei en alguno, pero estou me saltando todo. Evidentemente este sí xa ten ollos, porque xa se trataba de que fora unha calavera, pero xoga tamén ca idea da memoria, que conecta tamén co barroco, evidentemente, se titula Vanitas, e tamén o feito de poñela en esa cúpula de cristal, pois é unha forma de protexera tamén, de ver que é un obxeto a protexer, tamén a memoria, non? De guardala e do paso do tempo. Ten aí o palé tamén, que agora está moi de moda facer mobles e cousas co palé. Eu creo que o palé para min ten outro significado, porque desde pequena me gustaron e non estaban de moda. Por eso, bueno, deixei de facelo, o sea, de utilizarlo precisamente porque se poñeron de moda, e dicía, me parece como que son oportunista, non? Pero probablemente teña que ver algo con meu pai. Meu pai tiña un camión e eu a veces acompañaba de viaxe, non? Nos levaba, éramos 4 irmãos e nos levaba a un outro, nos peleábamos por ir con el de viaxe. Entón, claro, sempre veía, eu creo que os contenedores tamén ven aí, os paquetes que descargaban, os palés, a máquina que era que levantaba e tal. Entón, é unha cousa como que me recorda, falamos dos obxetos, non? Que me recorda moitísimo a meu pai, claro, e as vivencias que tuve con él, non? Entón, bueno, aí está tamén incluído un pouco.
Bueno, esta obra, bueno, hai algunhas obras, como estas dúas, que estuveron na exposición de Ourense e que tamén estuveron en Lugo, pertenecen ás dúas porque conectan a idea, non? Van un poquinho a pouco. Esta, pues, bueno, é tamén un bodegón que xoga tamén cos obxetos cotidianos, porque hai unha especie de os cuadradiños que recordan un pouco as tostadas, porque están en un obxeto de colocar as tostadas, non? Teñen pintados obxetos cotidianos, como un salero, unha galleta, unha lata de conservas, bueno, aí non se ven todos, ves o salero, que está... xogan un pouco a idea de tamén como archivalos, non? É un pouco unha peça tamén con certo humor, non? Porque xogamos a un obxeto que é de cociña e xogar ao archivo da memoria e dos obxetos. E tamén xoga, porque como está reproducido, xoga a idea de presentar o obxeto e representar tamén. Ideas que xa vimos con Magritte, con a pipa famosa, que era unha representación, e non era unha pipa realmente, era un cadro dunha pipa. Pero, bueno, é tamén un pouco xogar a que este obxeto merece ser representado tamén, non? Por que non? Un obxeto cotidiano, que nos pode traer moitísimas cousas tamén a nosa memoria. E tamén xoga un pouco ca escenografía, non? O feito de... Preguntaronme moito na exposición se era tocada a foto, se tiña unha iluminación especial. Simplemente a tiña colocada no meu salón, entrou unha ráfaga de sol e lle fixen a foto e quedou nin que a preparada para, non? Nun estudio. Pero foi así, unha cousa tamén captar o momento, non? Que tamén ten moita importancia na última das mostras, non? Na do museo, porque ten moita importancia non só os obxetos cotidianos, sino o entorno no que vivimos, nas cousas que poden aparecer, que podemos captar e fixar ese momento, esa foto fixa. Bueno, esta é unha obra que, se non recordo mal, se titula... Vou mirar, a ver, creo que é Plato sobre... Xa me pasei todo. Non vale de nada. A ver, se titulaba exactamente. Homenaxe a Sánchez Cotán. Sí, é un bodegón de Sánchez Cotán, sí. Titúlase Obxetos sobre naturaleza muerta, homenaxe a Sánchez Cotán. Sí. Bueno, pois volta outra vez ao barroco e os bodegóns. Sánchez Cotán é un dos pintores, penso que un máis modernos de bodegóns, non? Ainda que do barroco, porque de repente colle uns obxetos, colgaos, esta non é exactamente desos, non? É o que está reproducido aquí, pero colga un repolo con un fío dunha ventana, por exemplo, e está colgado o repolo. Bueno, non se verá ben, pero teño aquí a reproducción no meu libro de bocetos, non se verá, bueno, hai aquí non sei se se ve algo, non se verá moito, non? Pero ten un repolo colgado, non? El xogaba un pouco tamén o equilibrio, non alfeixar nunha ventana, colgaba os obxetos e parecía que, bueno, un obxeto casi sagrado, non? Flotando, parecía como se estuvera ascendendo ao ceo, como unha ascensión, unha asunción, non? De la Virgen. Entonces, bueno, me parece super atractiva a súa obra, que é moi chamativa, moi interesante, e entonces, pues, decidí facer unha homenaxe, non? Porque me parece moi moderno, e que trataba esos obxetos, ese cotidiano, de unha maneira moi... É algo curioso porque tamén el non compoñía a escena, sino que collía cada obxeto e iluminaba de forma independiente, co cual é todo ficción, non é realidade, porque el colocaba un obxeto, o enfocaba con que a luz te interesaba, e o do lado non ten a mesma iluminación. Se nos fixáramos ben, vemos que están iluminados diferentes, non en un conxunto. Entón, me parece moi interesante porque como valora cada obxeto desos cotidianos, un repolo, un carro, como este caso, non? Cada un ten o seu interés, non? E o seu valor. Entón, bueno, eu puxen isto, xubei tamén un pouco ca presencia e ca ausencia, porque eliminei dos platos tamén, para xogar un poquinho tamén a eso, non? E, bueno, é un dibuixo sobre madeira, está moi desnudo, porque tamén me interesa que os materiales cos que se fagan as obras que teñan o seu valor, non? Un pouco darles un poquinho de valor. Bueno, e este, que estaban situados ao lado, na exposición, de repente pasamos outra vez a abstracción. Este se titula Palimpsesto. Entonces, claro, é un pouco falar da memoria e o cuadro como obxeto outra vez. E tamén deixar, pois, esa acción conxelada aí, a huella dos materiais, están superpostos, diferentes formas de madeira, non? Diferentes rectángulos, e a pintura deixa ver tamén o que hai debaixo, e despois está algo que pode ser un pouco irónico, está pintado con unha tarxeta de crédito que tamén ten a súa gracia. Pero, bueno, o feito de ser palimpsesto porque cada unha das capas é esa memoria que se vai guardando e que parece que non ten nada que ver co anterior, pero ao final sí que ten moito en común, non? Non importa
Eu decía, bueno, ahora é que fai uns anos non mezclaría unha obra abstracta con unha figurativa, o que comentaba na anterior exposición, pero que debe ser a cousa da edad que a un xa non lle importa fai o que quere. Entonces non me importa nada pues, mezclar, penso que se ten unha coherencia pues, que se pode mezclar, non? Que non temos por que facer todo tan igual, tan uniformado. Bueno, as cores, como vedes, soy la alegría de la huerta. Sempre utilicei cores moi neutras, porque a estridencia non vai comigo, entonces ten que ser todo como moi matizado, as cores moi tamizadas, negro, marrones, bueno, en algún momento azuis, pero aquilo xa non é exceso, sempre foron cores así, moi industriales tamén, dos óxidos, das terras, de todo isto, non? Bueno, estas son outras das obras, estas teñen un título tamén moi barroco, son tamén palinsestos realmente, pero se titulan En desprecio del tiempo y de sus leyes, que é unha frase de Quevedo, ese maravilloso escritor do barroco. Él decía que a pintura, sempre comparando coa poesía, que era unha cousa que facía moito no barroco, comparar a poesía e a pintura, pois son dos lenguaxes parecidas, pois que a pintura actuaba en desprecio del tiempo e de sus leyes, cousa que hoxe en día fai máis a fotografía, non? Pero en aquel momento, pois a pintura era que deixaba o registro, non? De todo o que se facía, importante, claro. Mas adiante xa empezaron a registrar, bueno, xa no barroco empezaron a registrar o non importante tamén, que consideraban eles. Bueno, e aquí chegamos por fin ao título da conversa, non? Bueno, quería tamén matizar unha cousa que empecé na outra exposición, que le preguntaron que por que me chamabas ese Santiso, porque hasta ahora todo o mundo me conocía por María José Santiso. Era o que utilizaba, non? O nome que utilizaba. Era un pouco como poñer case un filtro ou algo, unha barreira entre eu e os demais, non? Porque a min sempre me chamaron Sese de pequena, na miña casa. Entonces eu só yo dicía os moi íntimos, non? Os que me chaman Sese porque me coñecen ou de pequena ou moi íntimos. E non era capaz de utilizar en público. Entonces de repente, noutra exposición, como xa era, quería un pouco sobre esa memoria, sobre esos obxetos tan cotidianos, tan propios, pois decidín que era o momento de utilizar tamén, dada a ruptura tamén co anterior, un pouco, pois utilizar este nome tamén. Entón a partir de aí, é a segunda vez que utilizo, non? Tamén en isto, porque tamén fala moito, pois eso, do cotidiano e bueno, e a fotografía, esta a cartela e a presentación da exposición, pois, bueno, claro, pedironme algo, puxeron unha foto da miña obra ou unha foto miña, non? Na cartela. Entonces, foto da obra non me apetecía poñer porque non encontraba unha que representara todo, porque ahora veredes que son bastante diferentes. Entonces, como non me gusta moito tampouco poñer unha foto miña, pois dixen, pois vou a poñer unha íntima tamén, e isto é unha resonancia que me fixeron fai uns anos. É miña, non utilizo a ninguén. Que tamén fala do íntimo da memoria, evidentemente, máis íntimo e máis memoria non se pode. Bueno, e aquí empezamos con unha das obras. Vedes que a esquerda do implemento puxen aí esa foto, que tamén foi un desos momentos na casa que de repente a fotografía que estaba ali pousada, parece que está nun espacio infinito, pero a obra realmente é da dereita, e o blanco que se ve arriba é o pimento. Entón, bueno, é unha obra que, bueno, xoga tamén a importancia aos obxetos, non? Además, é moi gracioso, só me importa un pimiento, non? Entón, bueno, puxen ese pimento encima dunha peana feita con caixós, algúns daqueles que colleran no psiquiátrico tamén, entón reutiliceina, e me parecía que era xogar, titúlase fondo forma ou fondo figura, e poñendo o fondo por diante, porque o fondo é un pouco a peana, non? Entonces, bueno, me acordaba un pouco de Brancusi, que ten unhas peanas maravillosas e de repente unha cousa encima, e, bueno, a obra misma é peana e a obra completa, non? Entonces, parece unha peana, pero realmente é a obra, non? Entón, xente que dá máis importancia a peana. Entonces, bueno, me parecía xugar eso, que ten máis importancia, a peana ou o obxeto que está encima. E a vez, ese obxeto que tan insignificante merece semexante peana, non? Entonces, bueno, é un pouco un xogo, non? Para dar importancia a esas cousas cotidianas. Bueno, este é un pouquinho tamén, sigue ese xogo, é un allo, unha representación dun allo, xa de cerámica, e tamén con unha peana un pouquinho máis contundente, non? Que o allo. Pero bueno, xoga un pouquinho co anterior, e tamén un pouco co humor, non? Coller esos obxetos que son tan de... que vemos na casa diariamente, non? Bueno, aquí cambiamos un pouquiño
es que xa non é un obxecto, sino que fala esa realidade cotidiana que vivimos. E entonces son fotografías que eu vou tomando. Estas non son a obra realmente, onde nace a obra destas fotografías, algunhas tomadas con móviles que son de pouca calidad. Pois unhas, de feito, algunhas se titulan itinerario e outras en torno, non? Porque algunhas atopos todos os días cando vou a traballar e me vou fixando, non? Cousas que me chaman a atención. E me chaman a atención non porque sean bonitas, nin que teñan unha beleza especial, sino porque, non sei, teñen algo. E como estos modelos que utilizan ahora, que non son guapas, pero teñen algo, non? Incluso, ahora en televisión se ve unha modelo que ten, como se chama, vitíligo, non? Que aparece moitas veces, porque iso non é beleza realmente, son as normas da nosa sociedade, non? Pero é diferente, non? Entón chama atención por algo. Pois isto a mí pasa igual, non é bonito, pero non sei por qué me tira, non? E pasa un día e pasa outro. Por exemplo, a última imaxe, esta, pois eu estuve en 17 anos indo a Sarria todos os días, traballaba no instituto e sempre me levaba os ollos e dicía, un día teño que parar para facer unha foto e pois nunca parei. E resulta que cando empecé a facer isto tuve que ir ali expresamente, despois de 17 anos pasando por diante dela para facer a foto, porque me acordaba daquilo que me chamaba a atención, non? E me chamaba a atención porque como a casa me fixeron e despois empezaron a construir algo encima que absorbeu e tiña aquilo, non? Que me chamaba a atención. Entón, bueno, son esas fotos que eu vou recollendo e que teñen moito que ver con unha idea dun arquitecto e urbanista nacido a principios do século XX, que se chamaba, xa morreu, Edmund Bacon, e que ten unha teoría que se chama Principio do Segundo Hombre. E a mí chamou moito a atención. El enunciona falando dunha plaza renacentista, da plaza de la Anunciata, onde está o Hospital dos Inocentes, de Brunelleschi. Entón, el decía que é o segundo home o que decide o que hai que conservar do que fixo primeiro ou que hai que eliminar. Entón, eu aquí, decidín tamén conservar alguna das cousas que había aquí en isto, o que me chamaba a atención, e eliminar o que me sobraba. Entón, bueno, aí naceron estas obras, que tamén fala da memoria, claro, porque aí vemos unha casa, engullida por outra, entón é a memoria desa casa, o sea, un pouco... E aí está un pouco o resultado, a primeira obra son dibuixos con acrílico tamén, pero moi sintéticos, sobre madeira, e, bueno, aquí non se ve o canto do cadro, pero tamén está manipulado. Está en unha zona pintado con negro e en outras zonas está desnudo. A dereita vese o hórreo que hai aí, que se fixeron un apartamento debaixo e esa escalera que lle puxeron, que claro, vemos e dicimos, isto é feísmo, pero que a mí me chamou a atención, porque máis tiña unha ventana dun tono azul precioso, que chamaba moitísimo, e dicía, que ben que lle pintaran eso de azul, que quedaba moi ben, non? Porque, se eu pinto isto de azul é porque realmente teño un sentido da estética, non? E do gusto, ainda que os demás non lles poda gustar, pero eu elexín ese color para aí. E foi unhas cosas que me chamou, que tamén eu metín aí, non sei se ve moito a imaxe, o azul, non? A liña azul aí. Bueno, aí son outros dous, un que estaba tapiado, tamén ten madeirinhas pegadas, non sei se notan por aquí, ten un pouco de collage, tamén falando, bueno, o collage tamén é importante porque os cubistas empezaron a utilizar o collage porque decían, pero se teño obxeto o material real, para que me vou a molestar en reproducirlo? Entón foron os primeiros que empezaron a pegar o periódico ou algún tipo de hule nos seus cadros, non? Entón, bueno, xoga tamén un pouco con eso. E o da dereita a mí é que me parece o Partenón, é dicir, estaba nunha costa, nun campo maravilloso e desa peza así blanca no medio, e dixen, isto é o Partenón. Ou non? E me pareceu atractivo, non? Viñeron outro día os rapaces a ver a exposición e dicían, iso era o meu povo, aí comen as vacas. E dicía, pois sí señora. Bueno, e aí puxen a fotografía e o resultado, para que vexades un pouco comparando, isto que vexo eu tamén vou traballo, vexo por aí, este estudo itinerario, e a mí me chamaba a atención esa huella tamén, esa memoria da casa que estuvo pegada no seu momento, sobre outras, as medianas tan feas que hai, non? Que deixan con esa palmera, dices, isto me recorda a palmera, ainda que realmente o máis bonito de todo, elimineina, non? Porque realmente o que máis me interesaba era a superposición desas medianas, o que faltaba, non? Realmente, que iso xera o que falta, non? E de forma moi sintética, sabes que a xeometría ten moito que ver cos cuadros abstractos tamén, porque realmente son abstraccións
dunhas arquitecturas. E aí temos outro, vedes que tamén é máis estilizado, eliminando cousas, pero tamén unha mediana, estaban construindo aí un muro con unhas vallas, e tamén pois partiu de aí, non? Desas medianas que quedan desnudas e que tamén teñen, esas medianas teñen memoria e teñen futuro, porque realmente están esperando porque se lles pegue algo ao lado, non? Entón ten a súa gracia tamén eso, de que suxiren cousas, non? Bueno, e esta, dentro do mesmo xogo, está feita, esta xa non é sobre madeira, sobre cartón, pero xoga tamén con esa unha granxa, un pouco abandonada, incluso me tiña un par de fotografías de detalles abaixo, porque a mí me recordou esa especie de vitral que ten aí no medio. Hai unha instalación no Highline de Nova York que é tal cual eso, e seguro que lle pagaron un pastón ao tío por facela. Ten outro colorido, pero tal cual eso. Entón de repente me veo a mente, non? Como as cousas suxiren e che levan a viaxar tamén a Nova York, non? Unha granxa que está aquí a pouco. Pero bueno, foi tamén, bueno, sintetizando, poñéndolle un poquinho algo de min aí, un pouco. Bueno, e aquí tamén xogando, pero xa con cerámica. O sea, e tamén, vedes un típico, debe ser un depósito de auga ou algo así, onde anidaron as cigüeñas, e entón fixen dúas interpretacións, xa con cerámica. O sea, se titulan arquitecturas, e unha é máis xeométrica, que ten unha serie de, bueno, como de pauciños superpostos, como teixen as cigüeñas, en plan xeométrico, e outro é un poquinho máis outra abstracción, non, desto. Bueno, esta é unha peza que me parece que era Oda. Sí, Oda lo cotidiano. Esta peza, bueno, naceu tamén superpostas moitas capas, esas capas que eu tiña superpostas nos meus cuadros abstractos, tamén evocando iso e con obxetos pois moi cotidianos, ou non tanto, porque ten un exprimidor destos de madeira que non é tan habitual, despois ten unhos allos e ten incluso un enchufe dunha tablet, non? Que tamén xa é un obxeto moi cotidiano, tamén xogando un pouco cos obxetos que tiñamos antes e o que vamos incorporando, non? A nosa vida. Non é unha homenaxe, pero sí que ten que ver con Neruda, porque Neruda ten odas a lo cotidiano, e entre elas ten unha oda a la alcachofa, que despois noutra obra que vemos agora, pois está incluída tamén, aquí camuflada detrás dun cristal. Además, o outro día quitaron unha exposición que contaba que alguén, non sei, debía querer ver eso e puxo diante do cristal, pero está un pouco tamizado por un cristal. Casi todas as, bueno, teñen que ver con cousas miñas, pero o cristal, por exemplo, é un cristal que eu recollín, que me recordaba, non, que é o cristal que había na casa dos meus pais cando era pequena e que estaba tirado nunha finca que temos, un cristal de esos, e dixen, este como que a mí me gustaba porque ten unha textura, me gustaba cando era pequena aqueles cristais, e todo recuperei para esta obra tamén. Bueno, traía aquí unha cousa para ler, que non leí ninguna, porque son así, pero bueno, se nos queda tempo e nas leo, porque fala Neruda, como non lees, que di: es muy conveniente en ciertas horas del día o de la noche observar profundamente los objetos en descanso. La superficie, bueno, tengo otro fragmento que me salto, y después di: las superficies usadas, el gasto que las manos han infligido a las cosas, la atmósfera a menudo trágica y siempre patética de estos objetos infunde una especie de atracción no despreciable hacia la realidad del mundo. La confusa impureza de los seres humanos se percibe en ellos. La agrupación, uso y desuso de los materiales, las huellas del pie y de los dedos, la constancia de una atmósfera humana inundando las cosas desde lo interno y lo externo. Despois ten unhas odas, ten incluso unha oda aos calcetines, non? Uns calcetines que, en fin. Por exemplo, vou só ler dúas frases da alcachofa, non? Oda da alcachofa, con odas elementales. La alcachofa de tierno corazón se vistió de guerrero. Despois salta un trozo e dice: la dulce alcachofa, allí en el huerto, vestida de guerrero, bruñida como una granada, orgullosa, y un día, una con otra, en grandes centros de mimbre, caminó por el mercado a realizar su sueño. Dos puntos, la milicia. Entonces, bueno, vemos que a Neruda unha alcachofa leva a, non? Unha alcachofa parece ser unha granada non das froitas, non das outras, non? Entón, lle leva a recordar certas cousas, vemos como esos obxetos están cargados, non? De
e todo isto. Tiña ao principio, cando iba a falar do obxeto, se o atopo, é que había unhas frases falando do obxeto da memoria de tres escritores, bueno, un historiador, que, vamos, eu me identifico moito con estas ideas, pero que as expresan moito mellor eles que a mí, entón vou nas ler tamén. Por exemplo, Baudelaire decía: objetos permiten reconstruir operaciones mentales del pasado. Winter, que era un historiador americano, dice: las imágenes son la tumba de la memoria, traza visual del tiempo, ceniza mezclada de varios braseros, más o menos caliente. Memoria abierta a la dialéctica del recuerdo y de la amnesia, inconsciente de sus deformaciones. E Caballero Bonal, que tamén lle gustaba moito o cotidiano, di: eso ten si lo extraño la memoria, evoco ahora lo que no he vivido. Un pouco para tamén recordándonos eso que se cargan os obxetos, non? Que eu, por exemplo, recordo unha escena perfectamente de cando eu tiña 2 anos e eu non sou capaz de recordo, porque recordo onde estaban os mobles, como estaba na habitación, o que me pasou. E me llama e dice: tiñas 2 anos, pero non sei se a recordo ou a reconstruyo. Non son capaz de saber, porque con 2 anos é imposible que eu ve, pero eu teño a escena na cabeza como unha película, igual. Entón eu penso que o que fala Bonal, pois que as cousas se van cargando tamén de mentiras, non? Os obxetos e de cousas. E, bueno, un pouco Neruda pois tamén quere contar eso. Pois estos son basados un poquinho nesa idea. Bueno, este outro homenaxe, xa outro foi feito para a anterior exposición e este foi feito para este, porque quería buscar un artista un poquinho máis contemporáneo e facer un xogo tamén con el. E entonces busquei a Giorgio Morandi. Giorgio Morandi é un dos maestros da pintura metafísica, que tiña esos espacios desertos, ese silencio, eliminaba tamén moitas cousas dos seus escenarios, non? Un pouco desasosiego. Entonces, bueno, eu ainda eliminei máis, claro, porque collín un cadro del que teñen así unha luz moi mística, moi religiosa, non? Trata os obxetos como se foran algo religioso, como unha típica imaxe que colocamos nun altar e iluminamos ben para que, pois, ele iso fai con unha taza, con unha botella. Entonces, bueno, eu tamén un pouco, non é unha abstracción, pois se ven obxetos, pero, bueno, sinteticei tamén eso e añadín, aparte, pois, a miña contribución neses platos que están como nun estante que sale do cuadro, non? Dándolle volumen tamén. Bueno, e esta é realmente unha casi instalación, porque non quería tratar cada peza como unha obra sola, e un pouco a que me deu a idea do título, non? Da exposición. Bueno, desde fai, eu empecé, como dixo Caxigueiro, empecé facendo cerámica na Escola de Artes cando tiña 17 anos, estuve un par de anos, despois xa me fui a estudiar Bellas Artes, que ali foi onde nos coñecemos, tamén. E volví a retomar este ano, se pasaron uns cuantos. Entonces, bueno, aí pois están os bocetos, as obras que estou facendo agora, que volví á escola outra vez a estudiar, non podo parar. E, bueno, o que empecé, bueno, facía un pouco de gracia, un pouco de ilusión tamén poñelas, non? Entón, bueno, son os bocetos, tamén hai dous das cerámicas que vimos antes, e se titula Revisión, o sea, o cotidiano revisado, non? Porque é un pouco ver obxetos, empecé a ver alfarería popular de Galicia, como ánforas, ou unha vasija, ou algún remate de un tellado. Tamén hai aquí de Samos, claro, non se ve porque é moi pequeniño. E entonces, pois, empecé a revisalos, por exemplo, coller e dicir, asa, claro, é unha cousa útil, pero por que? Se tamén é moi bonita, tamén o xesto que fan os alfareiros de poñer asa me parece espectacular, non? E fan unha obra que en un minuto con un xesto e de repente pegan asa e é algo moi bonito, non? Entón, bueno, é un xogo, pois, que as asas, pois, as diferentes cousas que eles poñen de forma utilitaria e eu poño de forma un poquinho máis estética, non? Xogando a estética, un pouco poñéndoas en valor, dicindo, isto é utilitario, pero a veces é moi bonito, non? Ten unha estética tamén, que non hai por que despreciar, non? Aí temos unha puño de cerca que se ven os bocetos e un pouco a das asas. Aquí hai a que está inspirada, a da esquerda, está inspirada no remate de tellado, que era simplemente sin os cubos. Eu xoguei a transformala un poquinho, poñerlle uns cubos que recordan a arquitectura, claro, a arquitectura é cúbica normalmente, entonces é un pouco xogo a función que tenía, non? De rematar ese cubo, esa peza. E a da dereita, pois, empezou sendo o boceto xogando cas bocas, pero
a medida que o fun facendo, empezou pola curvatura, empezou a aparecer un corazón, e entonces ao final terminou sendo un corazón un pouco xugando tamén con esas arterias, non? Esas bocas son arterias realmente, e despois xa dando un engobe de color vermello para que parecera un poquillo máis. Bueno, e estas son fotografías que estaban tamén na exposición. Eu penso que é a primeira vez que expoño obras de fotografía, e a parte da que vimos antes co xogo das tostadas, non? Pero son fotografías de algo que o que falamos da fotofixa, que estaba ocurrindo ao meu lado e que recollín, porque me pareceu espectacular o que estaba pasando ali, non? Entonces, bueno, teñen que ver tamén, para min, que a memoria encaixa, porque o árbol, ao que acordas, nos conta a memoria desa árbore, non? Porque ten os anillos todos, non? E as raíces tamén teñen moito que ver, non? Ca memoria. Entón, bueno, era un pouco, bueno, encaixa dentro do tema, e aparte que do meu entorno, porque está nun sitio ao que eu visito habitualmente, e simplemente estaba, o sea, foi se cortou esa árbore, e o meu irmão estaba intentando arrancar as raíces. Entón, coa mangueira empezou a darlle ao alrededor para que estivera máis blanda. Entón, claro, estaba un día de sol maravilloso e eu ali vin de todo, vamos. Entón, dixe, espera un momento, para aí, que vou a pola cámara que tiña ali. Entón, bueno, fixe unha serie de fotografías e que, bueno, ao final, cando vexo as fotos, recordo o momento, o sitio onde é, e o momento traeche a memoria outra vez esa xente que estaba ali, o momento, non? E sobre todo eso, da oportunidade de recoller o que decimos no itinerario, paso por el diante e me chama a atención, e isto tamén, o recoller cousas que ao final che traen a memoria, lugares, personas, e un pouco fixarse en cousas que a veces son banais, pero que teñen o seu interés tamén, non? Bueno, esa outra das imaxes. E non sei se esta xa é a última, tamén forma parte, esta se titula Cronos, falando do tempo, volvemos un pouco a paso do tempo, a memoria, tamén a idea esa de superpoñer capas de memoria, e é un xogo con dúas pezas que, como as positivas no museo, un xogo teño unha sala con reloxos, e me apetecía dialogar con algunhas das pezas, entón elixín estas dúas, unha que é como unha caixiña tamén do tempo, e a outra que a esfera un pouco, bueno, só quedaba a esfera do reloxo, non? A esfera sin agullas, e bueno, un pouco estaba na exposición, estaba a peza e o boceto un pouco para explicar de onde viña tamén, porque me parece interesante tamén que a xente vexa un pouco de onde parten as cousas, porque a veces a mí tenme pasado, e estou metida no mundo da arte, pero tenme pasado a chegar a un sitio e non entender nada. A veces me din as cousas, sí, me suxeren, pero igual estou equivocada, non? Que tamén é bonito, non? Que cada un lle suxera unha cousa, pero a veces a mí me interesa saber de onde ven. Entonces, bueno, era un poquinho tamén aquí o feito de poñer os bocetos, pois, de explicar a todo o mundo, non? Que fora máis accesible para todo o mundo, non? Entón, bueno, tamén, pois eso, realmente xoga ca caixa do reloxo, unha caixa, había dos pezas en este caso no museo, e xogan con eso. A idea do paso do tempo, que son esas capas e a memoria, non? Outra vez. E agora como obxeto, outra vez. Isto é un obxeto porque é dun tamaño moi pequeno, terá 40 centímetros ou algo así de alto. Entón, bueno, é xogar tamén con un obxeto, canto máis pequeno é máis obxeto, non? O que chamamos obxeto mueble, non? Que se pode mover e que podemos levar, transportar. Me parece interesante esa idea tamén. E me parece que a última. Encantada de contestarnos. Deixei todo moi claro. Ou non se entendeu nada? Eu podo decir unha cousa? Sí. Na imaxe na que aparecía unha calavera que iba encima dun campaña. Sí, que tu dixetes que che recordaba a teu pai. Bueno, a calavera non. O balé. Sí. Pois a mí, antes de que tú explicaras, inmediatamente pensei na memoria como mercancía. Sí, é que como mercancía, que é un pouco a idea dos contenedores e da mercancía, o que decíamos pero o que decíamos tamén da peza que deu un pouco pé, o que falamos de residuo, que esa peza deu pé aos contenedores tamén, xunto ca outra, esta.
Esta, o que falábamos un pouco, que este é a bagaxe, non? A noso bagaxe, que é unha mercancía realmente, que levamos encima. Fala con eso, incluso aquí non puxen a obra, pero hai unha obra que tamén ten un palé, que era unha obra posta na parede e despois abaixo outra, con outra peza encima, como mercancía, como obxeto. É que a mercancía e o obxeto relacionase moito, non? É un pouco... Sí que fala deso tamén, sí. Pois, falando da memoria, ora vou se lembrar unha cousa. Poder fai anos era vou dicindo que debía facer escultura. Sí, é verdade. E agora é moitísimo que retomaras a escultura, porque me parece que eres tan boa escultora como pintora. É que eu cando fui á facultade escollí pintura por tema físico, porque tuve un percance con unha mão na facultade e me quedou unha lesión, entón dixía, non podo transportar, o sea, físicamente me causaba un pouco de problema, e aparte que tamén estaba fora da casa, claro, estudié en Salamanca, e o tema de decir, bueno, se estou na casa, me axuda o meu irmão, me axuda o meu pai, o tema físico, e ali eu non me malestre, eu teño varios problemas físicos por andar collendo pesos, por andar... A mí a arte deixou-me fatal. Todos os problemas físicos que teño son relacionados ca arte. Entonces, pero a base que miña mãe sempre me decía que desde que tiña tamén 2 ou 3 anos eu modelaba. E eu recordo, parece, hoxe sería impensable, pero con 14 anos irme de vacacións cunha caixa de plastilina. O sea, eu recordo que os domingos íbamos a casa de dos tíos que estaban na aldea e tal, de miña nai e do meu pai, e eu iba ca caixa de plastilina. E recordo unha vez que miña mãe me collía a veces, eu tiña unha pelota así gris, porque era da mezcla que miña mãe facía así, e entón se formaba o color gris, por resto, non? Que eu recuperaba. Entón eu recordo que me dixe un día, pois ali, eu xogaba ali, coa plastilina, dixo, que estou farta desto e tal, e dixolle un primo dela, deixa a rapaza, que igual está o seu futuro neso. Entón, bueno, eu creo que sempre tuve a cabeza máis escultórica que... Sí. De feito, o cuadro empezou a salir enseguida, non? Sí. Bueno, esa é unha pregunta máis. Se non lembrarvos que mañá está un dos mellores diseñadores do país, Pepe Barro, e que a fío do que está contando María Xosé, pois tamén nos fala da memoria, porque vades a recoñecer moitas das imaxes que pertenecen a súa autoría. Por exemplo, aquela pegatina famosa do nuclear só de non, pois a fixo el, ou as primeiras loterías, estas modernas que apareceron por aí, que bueno, tiñan un esquema en particular, pois tamén eran del. A camisola da selección de fútbol galega, pois tamén a fixo el, bueno, vades a recoñecer a mitad dos traballos que teñen, da que probablemente non sabedes que son ben. E, bueno, e se queredes ver, pois, ahora unha das actividades que temos é traballar coa museoloxía e a aula didáctica de San Martín de Mondoñedo, esta que acaban de inaugurar, pois tamén é un traballo dele. Pois esa que nada, que os invito a que veñades mañá porque vai estar tamén moi interesante. Moitas gracias, María Xosé. Moitas gracias a vos por invitarme, por estar aquí. Encantada, porque non sei se lle interesa a todo o mundo o que fago eu. Vira sin saber o que fai un e tal, pois é de valorar, desde logo. Pero explicaxe moi ben. Moitas gracias.